O BNG súmase ás queixas da Asociación Galega para a Defensa das Pescas Recreativas en contra da nova normativa de portos de Galicia. As novas medidas limitan as zonas de pesca e os accesos a esas zonas, unha situación que ambas entidades consideran que só servirá para illar os portos dos povos. Os portos son unha parte do pobo. Quen non pasea por un porto? Quen non aparca nas instalacións portuarias? É dicir, os portos están integrados na sociedade. E con esta medida, de alguna forma, trátase de sacar a unha parte da sociedade de algo que levan facéndose durante toda a vida, e amparándose nunha lei de 1972. Segundo indican, a maioría da xente que practica a pesca recreativa nos portos son persoas xubiladas, paradas ou mozos. Por iso, cualifican estas normas de discriminatorias. O que non entendemos é que establezan zonas de pesca donde ninguén vai a pescar, ou que establezan zonas de pesca donde é impracticable esa pesca de lecer porque, entre outras cousas, a marea baixa e, polo tanto, son sitios onde non se pode pescar. Ou que sean sitios tan inaccesíveis que, efectivamente, persoas con algunha dificultade de mobilidade ou persoas maiores, efectivamente, xubilados, que suelen ir a este tipo de pesca, non podan acceder precisamente aos portos para pescar. O Agadper presentará un recurso ante a nova normativa, mentres que o BNG presentará unha moción no Parlamento. Piden á presidenta de Portos de Galicia que rectifique e que faga un regulamento tendo en conta as opinións do sector. Instamos á presidenta de Portos de Galiza que paralice este procedemento, a que reciba de novo na mesa de traballo as asociacións representativas e pacten sobre os planos de cada porto, de cada un desos cento e pico de portos de titularidade autonómica, os espazos donde efectivamente se pode pescar. Estas normas entrarán en vigor en 122 portos de carácter autonómico. Dende o Agadper sinalaron que a nova normativa afectará a centos de persoas en toda a comarca do Salnés.